Boa, rapaces e rapazas de sexto. Vou vos explicar a canción Donde están las llaves, que é que tedes que tocar en flauta. Entón, primeiro lugar, dicirvos as figuras musicais que aparecen, que son parella de corcheas, negra e branca. Parella de corcheas van dúas en cada pulso, ti, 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 ti. Negra vai unha, ta, ta, ta. E branca van, dura dous pulsos. Ta, ta. Vale, as notas musicais que se tocan nesta canción van dende o mi, da primeira liña, ata o do agudo. Serían mi, fa, sol, la, si e do. Vale, esas serían as notas musicais que hai en esta partitura. Antes de nada, vou solfeala unha vez, escoitádela, despois coloco os dedos para que vexades como se toca na flauta e despois toco. Vale? Entón, conto 2, 1, 2. Mi, fa, sol, do, si, si, la, sol, sol, la, si, do, sol. Mi, fa, sol, do, si, si, la, sol, sol, la, si, do, sol, do. Con dedos. 1, 2. Mi, fa, sol, do, si, si, la, sol, sol, la, si, do, sol. Mi, fa, sol, do, si, si, la, sol, sol, la, si, do, sol, do. E agora toco. 1, 2. Lembrade sempre colocar a man esquerda arriba sempre, vale? Saúdos.